Ola, bons días. Estamos hoxe en Santa Comba, un concello coruñés da bisbarra dos Xallas, unhas terras de transición entre a parte central de Galicia e a Costa da Morte, unhas terras que xa elixiron antigos povos e civilizacións hai milleiros de anos para o seu asentamento. Aquí en Santa Comba viviron e seguen a vivir aínda fundamentalmente da gandería, aínda que últimamente estánse abrindo outras expectativas no eido industrial e mesmo turístico. Ben, queridos amigos, hoxe imos coñecer este concello. Hoxe imos escoitar a súa música, saborear a súa gastronomía e ter a oportunidade de coñecer o seu importante, o seu grande patrimonio monumental. Xa saben que, como cada domingo, están cordialmente convidados nun programa que comenzamos xa. No corazón da comarca dos Xallas, nese punto que foi sempre encrucillada de camiños, centro do triángulo formado por Fisterra, Santiago e A Coruña, sitúase Santa Comba, un municipio verde por excelencia, unha terra que esperta ata os sentidos máis preguiceiros. En Santa Comba, un equén de recuperar o aroma da erva mollada pola xeada mañaneira, ou o cheiro da terra salpicada con capricho tras a choiva intensa e repentina das tormentas de verán, ou mesmo escoitar o rebumbio dos ríos e regatos que camiñan lentos e sosegados na busca do paino que verten as súas augas. Un pai que nesta zona oeste de Galicia leva o nome de Xallas, o río que atravesa diagonalmente o municipio, no que nace e acada a adolescencia antes de chegar ao Atlántico. Porque o Xallas, ao igual que o resto dos ríos, nace dunha pequena fonte que emana das entrañas da terra e vai adquirindo identidade a medida que comeza o seu camiñar e recibe a visita de pequenos regatos que se unen a él e que se alimentan tamén das abondosas precipitacións. E todos xuntos regan e outorgan fertilidade ás inmensas praderías que forman xa parte inseparable da paisaxe de Santa Comba. En este sosegado camiñar, pequenas ferventas rompen coa monotonía, formando fermosos recantos como este de Castriz, á beira do río Mira. Fronte a estes espacios, froito do capricho da natureza, compiten outros nos que os homes deixaron a súa rúbrica. Falamos das áreas de recreo e praias fluviais como esta de Esmorode, que á beira dos Xallas constitúe un lugar de grande atractivo para quen busca o descanso. Tamén a presa da Xesteira, polo de agora de carácter privado, se está a converter nun dos puntos de interese natural polo acondicionamento dos terreos para un paseo á beira dos Xallas. E así, entre unha orografía uniforme, alterada soamente por pequenos e redondeados outeiros que se perfilan no horizonte, configúrase este concello de Santa Comba, un dos municipios máis extensos de toda a provincia da Coruña. E que as 17 parroquias que posúe se distribúen nos 203 km cadrados de superficie, nos que viven pouco máis dos 11.000 xalleiros, que é así como lle chaman a xente deste municipio, que se reparte en 142 entidades de poboación. A capitalidade municipal corresponde ao lugar de Santa Catarina da Armada, o que era o segundo núcleo urbano máis importante do municipio polo número de vivendas. O primeiro era Santa Comba, situado moi pretiño da capital. O auxe da construción na década dos 80 favoreceu a unión das dúas vilas formando un só núcleo que constitúe hoxe en día o centro onde se polariza o crecemento da comarca dos Xallas.
A economía de Santa Comba reflíctese sobre todo no sector primario, porque son a agricultura e sobre todo a gandería extensiva as principais actividades da poboación, unha cabaña vacúa orientada principalmente á produción de leite. Pero ademais das actividades agrogandeiras, non debemos deixar de lado a minería. Unha industria que noutrora marcou o devir histórico de Santa Comba e escribiu numerosas páxinas da súa máis recente historia. Porque esta canteira, que hoxe en día se dedica á extracción e explotación de áridos, acubilla no seu interior as minas de Barilongo, nas que chegaron a traballar 6.000 homes cando principiou a súa andaina no ano 1941. E estes homes traballaban arrincándolle as entrañas da terra ao wolframio, un prezado mineral e moi cotizado na Segunda Guerra Mundial, xa que o empregaban os alemáns e os americanos para a fabricación da súa artillería. Dende o ano 1984 permanecen pechadas. Atrás quedan anos de traballo, de moitísima prosperidade económica para a zona, pero tamén de roubos, mortes e de enfermidades pulmonares por mor dunhas condicións infrahumanas de traballo. Actualmente estas galerías de 3 km de longo e 1,75 m de profundidade, así como a barriada dos traballadores, consérvanse como reliquias do outro tempo. E aínda que as minas de Barilongo forman parte da memoria colectiva deste pobo, a mirada atrás non deixa de ser máis ca unha retrospectiva do pasado, porque a xente de Santa Comba afronta con esperanza un novo futuro, unha sociedade modernizada, pero que non perdeu nin perderá as súas raíces históricas e culturais. Ben, pois este foi o noso primeiro percorrido polas 17 parroquias deste concello de Santa Comba. Na segunda parte teremos oportunidade tamén de coñecer o seu rico patrimonio monumental. Xosé Toja Parajó é o alcalde de Santa Comba desde cantos anos hai? Dende fai 10 anos e medio, dende o ano 1991. Vostede é de Santa Comba, é natural de Santa Comba, veterinario. Sí. O veterinario dos pobres chamaba vostede. Bueno, é que eu son do medio rural, nacín nunha aldea, en Vilarnovo, na parroquia de Freixeiro. Entendo moi ben o que as necesidades, porque nacín na humildade, sigo vivindo a humildade, entonces entendía perfectamente as necesidades que padecían e que padecen algúns dos nosos veciños. E claro, había moitas veces que nin cobraba, entonces por eso me calificaron como veterinario dos pobres. Bueno, de calquera xeito é un título importante, verdad? Sí, estou orgulloso de ser o veterinario dos pobres. Señor Toja, como é Santa Comba? Santa Comba é un pueblo que é un orgullo ser de Santa Comba, un orgullo ser selleira, unha terra acolledora, unha terra moi boa. A xente de Santa Comba é tremendamente acolledora, moi traballadora. Santa Comba hai que ver o que creceu, pero débeselle todo, é todo gracias a eles, gracias ao traballo deles. É un pueblo con moita historia, estamos facendo un libro que nos parecía que Santa Comba era recente, pero ten moita historia o noso concello. Sufriu moitísimas transformacións ao largo da historia. Bueno, o que máis marcou a Santa Comba foi o mundo da emigración. É a emigración, llevo a dicir eu. Sí. É unha emigración que se dirixiu fundamentalmente a Hispanoamérica e case que a grande maioría a Brasil. Sí. De feito, vostedes están irmandados, ademais, cunha cidade tan grande como Río de Xaneiro, que non é nada. Curiosamente, un concello de 11.000 e poucos habitantes está hermanado con un concello de tanta importancia no mundo como é Río de Xaneiro. Pero quero dicir eu que a emigración de Santa Comba, como a da maioría de Galicia, hai dous tipos de emigración. A emigración dos anos 30, 40, incluso 50, que foi a Centro e Sudamérica, especialmente a Brasil, a Argentina e Uruguai, e logo tamén a emigración recente que foi a Centro Europa, a Suiza e a Alemania e a Francia. E iso en Santa Comba notouse moito. Señor alcalde, de calquera xeito, a principal fonte de riqueza, o principal medio de vida en Santa Comba segue a ser a gandería. Sin duda, estamos a falar dos concellos máis importantes no eido da gandería de Galicia.
entre Santa Comba e Lalín as comparacións son similares, non? Son dous concellos de características similares. Estamos falando dun concello onde hai 26.000 cabezas de ganado, donde 19.000 cabezas son de leite. Entonces é un sector, bueno, o sector do máis importante que temos aquí. O 46% da nosa población está dedicada á gandería, e desas explotacións, ainda que se veu a menos, alrededor de 1.000 explotacións temos aquí, desas máis de 200, cerca de 300 explotacións son latifundios xa importantes, son explotacións consideradas grandiosas, grandes. Con a cota de leite xa importantísima, somos a segunda cota de leite que hai en Galicia, o segundo concello, e digo que, claro, é un sector do máis importante que temos aquí. E da gandeiría son tamén a maior parte das empresas, pequenas ou grandes, que existen neste concello de Santa Comba. Así que, se lle parece, imos ver primeiramente un informe sobre este tipo de empresas derivadas da gandería e logo seguimos nesta charla. Gracias. As extensas e verdes praderías que se perfilan na paisaxe de Santa Comba dan boa conta da realidade social e económica do concello. Un municipio que, a pesar dos novos tempos, segue a ter no sector primario o seu principal recurso de vida. A agricultura e, sobre todo, a gandería de carácter extensivo son, por tanto, as actividades nas que ocupan o seu tempo unha boa parte da poboación. Unha gandería, eso sí, adaptada a unha nova sociedade que busca maiores beneficios a menor custo co emprego de modernas tecnoloxías nunhas tamén modernas explotacións. A cooperativa Xallas, fundada nos albores da década dos 70, conta na actualidade con 1.400 socios, unha cifra que cada ano se incrementa nun 10%. Aínda que a cooperativa abrangue todos os concellos da comarca e tamén incluso de fora da provincia, un 80% dos socios son do concello de Santa Comba e case todos gandeiros con explotacións dedicadas á produción de leite. No concello de Santa Comba, desde logo que prima máis é a produción de leite. Estamos casi, podría decir, o 90% é dedicado á produción de leite. Esta explotación surdiu hai cousa de un ano. Bueno, en feito estábamos traballando hai cousa de 6 meses. Da asociación de dous veciños fixemos unha sociedade e xuntamos o que era as vacas que tiñamos cada unha na súa explotación. A explotación consta de 130 cabezas e con a produción de 2.000 litros diarios la gasa, é o que nos recolle. Temos un grupo de gandeiros aí por medio da cooperativa das Xallas, que é a quen nos negocia o leite para vender. A incorporación ás explotacións de automáticos sistemas de muxidoiro, de alimentación e de limpeza facilitan moito o labor dos gandeiros e cambia drásticamente a concepción da vida no campo. Sí, bueno, aí cambiou moitísimo. Mirar a como estábamos antes, a como se está traballando agora, cambiou, pero, bueno, casi diría o 100%. Agora aquí a alimentación é por mezcla Unifi, por carro, cousa que 3 cuartos de hora, 1 hora alimentan as vacas todas para o día completo, cousa que antes, bueno, había que botar as vacas afora, seivalas, porque estaban en amarre, e agora a limpieza é automática, todo, bueno, cambiou moitísimo. A verdade que a xente se pode... De feito, a xente se está metendo, a xente nova se está metendo no tema este, está volvendo. Esta modernización nas formas de traballo dos gandeiros débese en gran parte a empresas como el Mega, unha firma galega con sede en Santa Comba, líder no mercado nacional na fabricación de estabulacións punteiras. Pois isto dedícase á fabricación de materiales para estabulacións modernas. Dentro delo están as salas de ordeño, están cubículos cornadizas, limpiezas automáticas. Esta mercancía vai parar a mercados nacionales. Dentro era moito Galicia, porque é onde está unha cabaña das máis importantes. Despois, a parte de Galicia, como dixo, o mercado nacional e os mercados internacionales. Países tan dispares, como pode ser Estados Unidos, que estamos mandando, pasando por China, Brasil,
África, norte de África, Túnez e Marruecos, Alemania, prácticamente estamos exportando a uns 15 países aproximadamente. Esta empresa, fundada no ano 1975, é única en España, dedicada á fabricación de estabulacións, ideas patentadas por eles mesmos e revolucionarias, como dos novos sistemas de muxidoiro. O máis importante, eu penso que foi o sistema de ordeño, porque o sistema de ordeño é un traballo que hai que facer 2 veces ao día, como mínimo, e ordeñar hoxe xa se resultaría imposible. Ordeñar cabañas con 100 ou 200 vacas resultaría totalmente imposible ordeñalas de outra maneira. Por lo tanto, eu penso que a cosa máis importante é o ordeño mecánico. Pero tampouco podemos considerar menos importante unha limpieza dun establo, unha limpieza automática, porque tamén de todo se sabido que a xente que está limpiando os establos e que limpia a man, pois iso é un traballo tamén, a parte de sucio e apestoso, pois é un traballo realmente fatigoso. Tamén hai que facelo eso, sí que tamén hai que facelo outras 2 veces ou 3 días ao día. Ademais desta empresa punteira no mercado nacional, existen outras en Santa Comba que xurdiron precisamente ao abeiro do sector primario. Lácteos Pérez é unha delas. Bueno, pois esta empresa foi comprada no ano 1995. Metémonos neste negocio porque é unha cousa que fai falta aquí na zona, que é moi interesante. A min gustábame asesorar os ganadeiros, e, bueno, efectivamente así o estou facendo. Temos un centro de recollida de leite, que estamos con uns 100 e pico mililitros diarios, mais estamos facendo queixo de tetilla, queixo de país Ulloa e máis barra. A nosa marca comercial é Soben, queixo Soben, que está xa no mercado, e logo temos a denominación de origen de tetilla. Ademais do que é a fabricación de queixo, as súas miras empresariais van moito máis alá e, de feito, dende non hai moito tempo, tamén é vostede o presidente e socio do Matadoiro Comarcal, non? Bueno, eu do Matadeiro pois é unha cousa que está aquí xa de lado de min, vin que isto estaba un pouco parado, e logo pois invitarme a ser presidente e máis a ser socio, e, bueno, pois así o fixen. E vexo que aquí na zona fai falta un matadeiro para matar vacas, para incentivar o engorde de terneros e máis de cerdos. Entón, bueno, pois estamos facendo unha reforma grande, sobre uns 40 millóns de pesetas, e vamos, no mes de marzo, se Dios quere, pois vou montei unha empresa, e máis outros tres socios máis, para matar as vacas da zona, terneiros e cerdos. O tecido empresarial de Santa Comba complétase con 2 empresas dedicadas á fabricación de materiais de construción. Forjado Santa Comba é unha delas, un proxecto que empezou a súa andaina no ano 1976 e que hoxe en día conta cun cadro de persoal de 60 traballadores. Somos unha empresa que nos dedicamos á fabricación de elementos da construción. Pertenecemos ao sector de derivados do cemento, facemos prefabricados en general e todo tipo de elementos de prefabricado que o cliente nos encarga. Fabricamos cerchas armadas e pretensadas, pórticos triarticulados, facemos bloque, vigueta, bovedilla, gradas, vigas canalón, vigas de atao, testeiros, pilares, paneles, en fin, todo tipo de prefabricado. Bueno, a superficie que temos é de 52.000 metros cuadrados, dos cuales temos construídos sobre 12.500 metros en edificacións. E, bueno, os produtos acostumbramos a maioría deles na nosa comunidade autónoma. Tamén exportamos algo para Portugal, estendémonos tamén algo polo resto de España. A aposta da xuventude por un sector primario en auxe está aportándolle a Santa Comba o esplendor económico que precisaba, un dinamismo que o converte nun municipio idóneo para asentar a vivenda. As industrias derivadas da gandería, señor alcalde, pero Santa Comba é dentro do seu plan xeral de ordenación municipal contempla tamén outro tipo de industrias, prevé tamén solo industrial, non sei?
Sí, bueno, Santa Comba acaba de vivir un momento importante na súa historia, no eido urbanístico. Acabamos de aprobar o plan xeral, e aí contemplase un solo industrial importante, e logo tamén estamos, Xestur está elaborando o plan parcial do noso polígono industrial, que espero que en fechas próximas se nos sea presentado no Ayuntamento. Sabéis, estamos padecendo un retraso, pero, bueno, isto non quere decir que o Concello de Santa Comba estivera hipotecado no eido do desarrollo de industrias. Hai máis industrias, desde logo, ca do sector gandeiro, xa, Santa Comba está metido no sector gandeiro, pero hai moito máis aberto. Por exemplo, o 24% da población de Santa Comba é un sector de servicios, o 19% da xente de Santa Comba está metido no tema da construción, que é outro tema importantísimo no noso Concello, e o 9% é industrias. Desde logo que o Concello está aberto a calquer iniciativa que se promova por parte da xente de Santa Comba, e de feito estamos traballando, como vemos que todo vai sufrindo unha transformación. O antigo mercado que tiñamos, o antigo é o que hai, o mercado de ganado, que tende a desaparecer, ou prácticamente se desapareceu, pola transformación que está, xa digo, que está padecendo a gandería, pois nós estamos tratando de facer, con a axuda da Administración Autonómica, un gran recinto de multiusos para que aquí traer outro tipo de eventos, non? Exposicións de maquinaria, poñerlo a disposición dos industriales de Santa Comba para que Santa Comba sexa máis coñecida tamén que non só no eido da agricultura e gandeiría. Señor alcalde, notase tamén nunha visita, nunha primeira visita a Santa Comba, que hai unha inquedanza moi especial pola preservación do medio natural. E unha boa proba é esta área recreativa na que estamos agora, esta praia fluvial. Si, o Concello de Santa Comba está facendo unha aposta importante no que é o eido do medio ambiente, non? Incluso temos xente contratada para traballar exclusivamente no que é a materia de medio ambiente. Estamos tratando con técnico municipal tamén no PRODER, a ver se nos metemos dunha vez no PRODER, cos concellos limítrofes. A maioría das iniciativas que ten o Concello de Santa Comba son relacionadas con o medio ambiente. E, de feito, en Santa Comba hai unha ecoplanta para tratar... Bueno, para tratar non, para facer o transporte dos residuos. En Santa Comba acabamos de pechar un vertedeiro que había desde fai moitos anos e que tanto dano nos estaba facendo a Santa Comba. Estamos recuperando entornos naturales, recuperando plazas e entornos de ríos que son o que o camín me priva, porque, bueno, o medio ambiente, estes entornos pois, son moi bonitos e máis disfrutamos deles. É a miña ilusión tamén, dende a ponte de arriba, a ponte de Arantón, ata aquí, hasta a playa fluvial este de Esmorode, facer un gran paseo fluvial. E, bueno, estamos con ese tema, un tema novo, que nos vai a costar moito traballo, porque os terrenos non son nosos, non os temos, pero aquí temos, bueno, polo menos ideas, estamos traballando moito no que é o de medio ambiente. A mellor tamén hai unha importante presencia na economía de Santa Comba nuns anos a corto plazo do turismo. Ese é outro factor importante, que a xente está vendo eso. Nós vamos a facer o que se pode desde o Concello, pero eu pido aquí a axuda tamén aos industriales de Santa Comba, que Santa Comba é xente, como dixen ben antes, moi traballadora, con moitas iniciativas. Nós vamos a preparar desde o Concello cousas como pode ser, acabamos de comprar os recintos das minas de Barilongo, que tanta tradición tiveron en Santa Comba, e vamos a tratar de recuperar o que é o entorno, aquela casa toda, e facer ali un museo mineiro, bueno, facer cousas con que atraigamos a xente aquí. A xente non sabe o que é unha mina, hai falar das minas, pero hai moitísima xente que non sabe o que é unha mina, entonces facer ali un museo mineiro que creo que, se non, creo que é o primeiro en Galicia, ou un dos primeiros de Galicia. E logo, pois, alternativas, o turismo rural está moi en boga. A nós estamos chamando continuamente ao Concello pedindo pois, zonas que se pode visitar, casas de turismo rural, que en Santa Comba carecemos deso, pero empeza a xente xa con esas inquietudes, e, bueno, potenciar iso tamén, que en Santa Comba sí que hai... Todo andará. Sí que hai potencial para o turismo rural. Xosé Toja Parajo, moitas gracias. Moitas gracias. Moitas gracias, foi un placer, ademais, facer este programa en Santa Comba, porque todo foron facilidades. O placer é noso recibir a xente, a poder divulgar un pouquiño do que temos aquí. Gracias, alcalde. E nos agora seguimos, imos ata a praza principal de Santa Comba, porque imos escoitar a actuación dunha charanga ben singular. É a charanga
do centro da terceira idade de aquí de Santa Comba, e logo seguimos con outras moitas cousas deste concello coruñés. visita a Santa Comba non se pode entender sen saborear a súa excelente gastronomía, unha gastronomía baseada fundamentalmente nos bons produtos naturais destas terras do Xallas. Hai moitas casas de comidas e moitos restaurantes neste concello e nós escollemos hoxe pois un dos máis veteranos, dos máis antigos e tamén dos de máis zona de aquí de Santa Comba. Estamos en Casa Aurelio e Pilar Fachal é a súa propietaria, cociñeira, a segunda xeración, me parece, dunha saga de cociñeiros e de cociñeiras, non sei, Pilar? Así é. A vostede a coñecen como Pilucha, máis que Pilar. E a xente que se achega a Santa Comba ou que non ven a Santa Comba xa sabe que ten que vir xantar aquí a Casa Aurelio. Bueno, eso esperamos. Eso esperamos. Bueno, vamos a ver, Pilar. Vostede que nos vai preparar hoxe? Nos vai preparar, me parece que unha lebre. Unha lebre ao chocolate. Lebre ao chocolate, lebre que non estamos agora mesmo en tempo de caza, pero que, bueno, está aquí congelada. Bueno, aquí non estamos, sí. Exactamente. Lebre ao chocolate. Este é un prato exclusivo de aquí de Casa Aurelio. Pois este xa fai sobre 40 anos que miña nai xa empezou con este plato. Bueno, pois é entón unha receita que se transmite de pais a fillos e agora que vostede vai desvelar para os espectadores de Galicia inteira. Bueno, pois veña, cando queira. Vamos a... Pois isto hai que cuartealo. Vamos a meter aí. A lebre ten unha carne ben dura, non sei, hai que... É dura. Ten moito tempo de cociña. Si, bastante, sobre hora e medio así.
Bueno, xa temos troceada. Troceada. E agora que lle ten que facer un adobe? E agora vamos a facer o adobo. Que hai aquí allo, perejil e loureiro. Ben. Entonces bótolle isto, un pouquiño de sal, un pouquiño de viño blanco, e un pouquiño de aceite. Isto deixase 24 horas así. 24 horas. 24 Eso horas. faise sobre todo para quitarlle o bravío, non sei? Exactamente, mas vai desprendendo tamén algo a sangre. Xa. Pilucha, ademais de estas receitas, esta receita que estamos vendo hoxe, da lebre, aquí terán tamén algunhas outras orixinais, porque coido que aquí teñen unha perdiz que tamén a preparan dun xeito ben especial, non sei? Pois tamén, a unha perdiz con receta, verdura. A perdiz con verdura. Bueno, seguimos con isto. Xa temos a lebre adobada e agora imos cos seguintes pasos. Botamos sobre un cuarto litro de aceite, máis ou menos. Imos dorar a lebre agora, non? Deixamos que isto quente un pouquiño. A súa nai xa non traballa agora na cociña, non sei? Non, ándanos dando por ali Que, por unhas certo, voltiñas. recibiron outro día pois o premio gastronómico de gastronomía en Lalín, a toda unha vida dedicada á cociña. Sí. Por certo que está encantada. Está encantada. Está encantada. Están abertas todo o ano? Todo ano. Todo o ano. Non descansan ningún día a semana, tampouco? Ningún día. Sí, a gusto. O sea, que calquera momento se pode chegar unha Santa Comba. Pode chegar unha Santa Comba. A Casa Aurelia. Vamos a pasar a cazoliña. Dame. Oye, facer un pouco de pincheo. Gracias. Ahora botaríamos isto todo aquí. Ahora vai facer un sofrito. Un sofrito, cebola, pimientos, todo iso vostede o bota a ollo, porque a práctica é moita, non? sí. E tomate, sofríese todo un pouquinho. Eso que é? Tomate. Ai, tomate. E un pouco de cuadro. Isto deixase facer, a fueguiño lento. Agora botaremos un pouco de vino blanco. Eso que é pimenta. Un pouquiño de pimienta. E un pouco de perejil. E isto vértese todo por aquí.
Agora deixas Xa estamos. hasta que a lebre este cocidiña. E canto tempo máis ou menos ten que estar agora aquí? Sobre unha hora, hora e media. Unha hora, hora e media. Depende de que si a lebre é máis bella ou máis nova. E iso que ten que ser a lume lento, a lume forte? Pois primeiro pons a fuego fuerte e despois a fueguiño lento. Bueno, Pilucha, xa temos a lebre case que lista, non? Falta o último toque, que botarlle o chocolate. Botarlle o chocolate, e xa está. Ese chocolate que é chocolate normal de facer, non? Chocolate de taza. De taza. E que se consigue botándolle o chocolate? Pois distinto sabor, Sí. máis espesa a salsa, diga moito millor. E colle outro color tamén. E agora ten que estar canto tempo? 10 minutos, un cuarto de hora. 10 minutos ou Sí. Bueno, Pilucha, pois xa podemos presentar a lebre Vamos a esta presentar, o entonces. chocolate, non? Sí. Que se prepara con arroz? Con arroz en blanco, resulta moi rico. Por certo, este parece un prato así, en principio, realmente forte. Pois non, non é. Non é? Non é porque non resulta forte. Non resulta forte. Bueno, non ten graxas, evidentemente. Non ten grasas, nin aceites, en cantidad, entonces... Bueno, pero mellor para comer ao mediodía que pola noite, non sei. É que agora xa non estamos acostumbrados a... Estamos acostumbrados. Bueno, pois xa viron como preparou Pilucha, Pilar Fachal, esta lebre ao chocolate. Se vostedes queren coñecer agora os ingredientes, pois atentos que lles imos poñer a receita. Pilucha, pois, moitas gracias. Noraboa por ese premio que recibiu a súa nai en Lalín recentemente e que sigan tendo moitos éxitos. Pois moitas gracias. Gracias por deixarnos entrar na cociña e enseñarnos a preparar tamén esta lebre ao chocolate. Cando queiran. Bueno, pois nós, non lles vou dicir que non, imos probar, imos saborear esta lebre e todos vostedes poden facelo cando se cheguen calquera momento ata aquí, ata Santa Comba. Pero agora o que lles podemos ofrecer é música e danza da Escola Municipal de Gaitas e Danza de aquí, deste Concello coruñés. Nuns intres, despois, iremos á publicidade e nuns intres estaremos novamente con todos vostedes porque aínda quedan moitas cousas que ver aquí en Santa Comba.
Bueno, pois así, con esta muiñeira interpretada polas rapazas e os rapaces da Escola Municipal de Gaitas e Danza de Santa Comba, seguimos este programa de Galicia Enteira que estamos a facer hoxe desde este concello coruñés, desde estas terras do Xallas. E agora imos facer un percorrido polo rico patrimonio e abondoso patrimonio monumental deste concello coruñés. Os habitantes da terra de Xallas foron considerados polos historiadores e literatos do século XIX como os máis xenuínos representantes da ascendencia celta dos galegos. E non é de extrañar que chegaran a esta conclusión tendo en conta os numerosos topónimos que se conservan e os 15 poboados celtas catalogados dentro do término municipal. Estes castros, que ata non hai moito tempo amosaban esbelta silueta dos recintos amurallados, atópanse hoxe en día agochados baixo unha espesa maleza e en lamentable estado de deterioro que impiden a súa identificación. Tamén en Santa Comba ten a súa orixe o condado de Trastámara, o que fora, xunto co de Lemos e o de Andrade, un dos títulos hereditarios máis importantes de Galicia. Ao longo de todo o municipio é doado descubrir casas que noutrora deberon ser pazos nos que penduran das paredes os brasóns da nobreza. O Pazo do Pozo, situado no centro urbano e que pronto será adquirido polo Concello como futura sede da Casa da Cultura, é xunto co de Cícere unha das edificacións civís máis salientables do poder da fidalguía do século XVIII. Ambos os dous conservan os escudos das familias nobres que daquela gobernaban a terra de Santa Comba. Pero moito antes de que se construíran estes pazos, xa o clero erguera os seus templos. A igrexa parroquial de San Félix de Freixeiro é un dos mellores exemplos do concello, xa que conserva na fachada posterior elementos arquitectónicos do románico. A capela gótica de Rubín, construída no século XVI, situada ao carón da fonte da que emanan, segundo conta a tradición popular, augas milagreiras. A igrexa parroquial de San Pedro de Cícere, a da Nosa Señora de Vilamayor e a pequena capela da Purísima Concepción son algúns exemplos da arquitectura religiosa que se poden visitar cando un se achega a este concello de Santa Comba. O carácter eminentemente rural do municipio e o apego dos xalleiros ás súas raíces deron como resultado a conservación das súas construcións labregas que hoxe se converten en recantos con encanto. A pedra é unha vez máis o elemento inmortal, unha pedra dúctil e maleable, que en de frutificar en edificacións tan curiosas como este hórreo con fachada de capela, construído no ano 1950, todo un capricho humano, posiblemente anónimo, e o que nós hoxe queremos darlle luz. Bueno, pois xa viron vostedes que paga a pena chegarse ata Santa Comba, a lo menos pois para percorrer todo eses atractivos monumentais que acabamos de ollar nestas imaxes, nesta reportaxe. Estamos agora en Carballal de Vilamayor. Manuel Anido é un home que fai e que han de facer estes caperuchos, estas capas de xunco, é dicir, algo que xa non se estila, xa non se fai hoxe, pois o se fai en moi poucas partes de Galicia, verdad? Non hai moitas, non. Non hai moitas? Non hai moitas. É pouco facedores. Non é moi doado facelo, verdad? Bueno, eu antes levaba mi idea facelas. Sí? Sí. Non, agora tamén as fai, porque está fixo vostede, non sei. Eu tamén a fixen. Habrá 2 anos que a fixen. Xa non, ahora fai tan só cestos, xa fai poucas. Agora cansan os dedos e non podo traballar como é debido. Estas que as fai por encarga? Sí. Son moi caras, Manuel? 50 billetes a cada unha. 50 billetes? Sí. Bueno, pues non está mal, non? Para viño lle dará, non? Para viño dan. E caramelos. E os cestos tardará bastante menos, non sei. Os cestos, sí.
Tardará bastante menos en facelos, quero dicir. Na dos 30 ainda facía unha dúcia cada día. Unha dúcia cada día? Sí, destes. Pero agora se quedo con media. Con media dúcia? Sí. Ainda son da bondo. Bueno. Bueno. Isto entón cando yo piden agora, sobre todo para o entroido, porque a xente xa non sai con isto ao campo, non sei. Para correr o carnaval. A máis aunque poña non se molla. Non se molla? Non. Non? Non. O xunco... Onde que non se molla? Non, os xuncos... Nin pasa frío tamén co ale ao lomo. Os xuncos ia buscalos vostede tamén? Polas brañas. Polas brañas? Sí. E que lle aprendeu a facer isto? Meu abuelo. Xa o facía el? Xa. Bueno, vostede está... E para cavacas, ele empezábamos, e depois eu facía. Ele dava-me xunco na man e iba traballando, empezando a traballar. E vostede, cando lle encargan unha caperucha destas ou unha capa como esta, que as fai a medida? De quen lle pide? Claro, dame a medida o ancho máis o alto. O sea que é un pouco de xastre tamén. É parecido. Bueno, Manuel Anido, pois moitísimas gracias, que siga facendo moitos anos ainda estas cousas. Quedan poucas por facer. E por qué? Porque ten moitos anos encima. Pero aínda se manexa ben. Bueno, hombre... Bueno, Manuel Anido, moitas gracias. Moitas gracias por recibirnos aquí na súa casa e por enseñarnos estas xollas. Bueno. Vale. Quedo contento tamén por vir. Queda contento? Sí, Bueno, pois agora ten que verlo na televisión. Pois neste tempo que vostedes viron estas imaxes, aquí Manuel axudou a vestir a Jesús. Aquí o teñe xa vestido con esta capa, que ademais di que aínda que chova, non se molla un. Non entra agua nin vai frío. Non entra, verdad, Manuel? Non entra agua. Non entra agua. Bueno, pois así rematamos desde Carballal, desde este Concello de Santa Comba, este programa de Galicia Enteira. O vindeiro domingo estaremos novamente con todos vostedes na Televisión de Galicia á mesma hora, o domingo, en calquera outro lugar da nosa comunidade. Pero por hoxe máis nada. Gracias pola súa atención e agora quedan coa música desa charanga da terceira idade de aquí, deste Concello de Santa Comba. Moi boa tarde. Gracias. Gracias.